maior quero ser ecoloxista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecoloxista e teño unha lista de cousas para facer. Reciclaremos e reutilizaremos, hai moitas cousas que podemos facer. Aforrar auga, gas, electricidade, pois non queremos máis contaminación. De maior quero ser ecoloxista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecoloxista e teño unha lista de cousas para facer. De maior quero ser ecoloxista e teño unha lista de cousas para facer.